O 16 de xullo de 1844, Luís Taboada, estudante de medicina e amigo de Antolín Faraldo, pegábase un tiro, acabando coa súa propia vida. As crónicas falarían dun amor non correspondido como causa dun suceso que xerou gran controversia popular. A ortodoxia cristiá cualificaba o suxeito suicida como un joven fatalista avezado a orgías e festines. Faraldo non tardará moito en escribir un texto na defensa do seu amigo Taboada, erguendo a súa pluma contra a recta cruz. O texto de Antolín, publicado no Eco del Comercio, era unha carta na memoria do seu amigo que remataría por converterse nunha reflexión crítica sobre o propio concepto de suicidio. Faraldo é moi claro, rexeita o suicidio en tanto principio, doutrina ou sistema, pero a súa pluma é capaz de despegalo do ámbito do individuo e elevalo ao campo do social e do político, como resultado dun mundo opresivo. Ademais disto, Faraldo, fanático de autores como Goethe, Dumas ou Shakespeare, defenderá a literatura romántica como, precisamente, unha vitoria do espírito sobre a materia, un espírito atormentado que opta por desfacerse do corpo. Atopamos outro salto cualitativo ao respecto de Faraldo e a discusión sobre o suicidio. Como resposta ás críticas reaccionarias e conservadoras que non tardaron en chegar, Faraldo publica unha folla voandeira en Compostela que prolonga o tema do suicidio. O texto, titulado Manifestación, recibirá a solidariedade do progresismo madrileño, convertendo un tema local nunha reflexión filosófica de maior alcance. Ese mesmo ano, un estudante de medicina que aspiraba ao grao de licenciatura ia expoñer a súa tese cuxa defensa levaba por título «Los suicidas son unos verdaderos delirantes». Un testemunho describe a intervención de Antolín nese acto como incendiaria e centrada no suicidio como resultado do fracaso organizativo das sociedades modernas. Toda esta serie de acontecementos dá conta de algo máis, o carácter nunca claudicante dun Faraldo enfrontado sen medo á Igrexa Católica.